noches a todos e a todas. Benvidos e benvidas a esta edición especial de Tes unha cita co galego. Hoxe temos connosco 5 persoas que veñen a compartir algo moi íntimo, a súa relación coa nosa lingua, porque o galego non é só unha ferramenta, é unha emoción, unha presencia. Ás veces ausente, pero ás veces intensa, pero sempre nosa. E aí está, esperando por nós, o galego, esa lingua que, como di a canción, cando non está, extrañase, e cando fala, namora. Imos comenzar coa nosa primeira convidada, Uxía. Hola, pastate. Hola. Úsate aquí. Uxía, ti és nova, pero sei que o galego ten un lugar moi especial na túa vida. Como vives? Para min o galego é como unha amiga que ás veces esquecemos chamar. Cando en universidade, ás veces falo castelán, pero cando volvo a casa e falo ca miña avoa, sinto que volvo a ser eu. Como di a canción, cando non estás, extrañote. E aquí temos o seguinte convidado. Manuel, adiante. Boas tardes. Úntate aquí, por favor. Manuel, ti viviches moito tempo no mar. Como soa galego entre as ondas? O galego soa vento no norte e a salitre. No barco, entre compañeiros, sempre falaban galego. Era como un código, unha forma de sentirnos na casa mesmo non ser a costa, no río, no monte, na vila, no mar. O galego sempre viña con nós. E aquí temos o terceiro convidado, Iago. Aí, Iago, ti faz música urbana. Como encaixa o galego nese mundo? Ao principio pensaba que non cadraba, pero un día escribín un tema en galego e foi como abrir unha porta. A xente conectou. O galego ten ritmo, ten forza. Unha palabra túa faime enamorar, pois iso pasa cando rimas en galego. Un aplauso para Iago. E agora vamos coa cuarta convidada, Lara. Aí. Lara, ti falas para milleiros de seguidores cada día. Como levalo o galego ás redes? Con orgullo. Ao principio tiña un pouco de medo de que non me entendesen, pero agora sei que o galego tamén pode ser viral. Eu falo como son. Eu quero falar así, de a canción, pois eu tamén. Un aplauso para Lala. E aquí temos a última convidada, Sabela. Hola. Sabela, ti traballas con nenos pequenos. Como se planta a semente do galego? Con contos, con cancións, con algarismo, os nenos non teñen prexuízos. Aprenden o que lles damos e cando lles falo en galego, vexo como se lles iluminan os ollos. Quero brillar como a ti, di a canción, pois iso quero eu para eles. Que bonito. Chegamos ao final desta viaxe compartida, onde cada palabra, cada lembranza e cada emoción nos achegou máis ao que somos. Hoxe celebramos o galego, esa lingua que nos une, que nos define e que nos fai brillar. Gracias por estar aquí, por sentir, por falar, por cantar co galego. Levade este sal convosco, que vos acompañe no camiño, nas palabras, nos soños, porque máis que nunca tes unha cita co galego e o galego ten